Un escenario especial para un día importante para os veciños da nosa provincia. O presidente da Deputación, Darío Campos, acompañado por todos os membros do equipo de goberno, presentou o Plan Único, dotado con 23,1 millóns de euros, dos que a Deputación achega 20 millóns e os concellos 3 millóns 100 mil euros. Oxe demostramos de xeito significativo que este goberno traballa para os máis de 300 mil veciños dos 67 concellos da provincia. O noso objetivo e a nosa obriga é atender as necesidades de todos os lucenses por igual, un documento que é froito de meses de traballo dos distintos departamentos do goberno en colaboración con todos os concellos e con dous obxectivos. Primeiro, dar respostas ás necesidades xenéricas de todos os nosos veciños, intensificando a mellora de dotacións públicas no rural, o emprego e os servicios sociais. É dicir, atender dende unha deputación cos persoas, social e rural, o que outras administracións non fan na nosa provincia. Asimesmo, Demos unha maior autonomía aos concellos, como mellores coñecedores das respectivas necesidades dos municipios. E o segundo, reactivar a economía da provincia, priorizando os investimentos e establecendo que os gastos correntes fosen para a contratación de novos traballadores, cos que xerar emprego e prestar servicios sociais. A Deputación destina 13,6 millóns de euros para novos investimentos. Esta partida permitirá a realización de 266 obras e a creación de preto de mil postos de traballo. Para o servizo a domicilio para non dependentes, 1.800.000 euros, 300.000 máis que en 2016. Permitirá crear 492 novas plazas e prestar este servizo a case 3.000 lucenses, así como a contratación de 130 traballadores. O Depo Emprego, o Plan de Emprego da Deputación, está dotado con 3,6 millóns, 600.000 máis que o ano pasado. Este programa permitirá crear 315 novos postos de traballo na nosa provincia. Na promoción turística, o organismo presidido por Darío Campos destina 330.000 euros para a realización de 71 eventos. En cultura, serán preto de 340.000, cun total de 119 actividades. E en deporte, máis de 242.000 euros para 78 actividades.